Moi bo día a todas e todos. Damos vos a benvida, a homenaxe a todas as traballadoras e traballadores desta institución que se xubilaron neste ano 2022. Elas e eles foron durante anos parte indispensable da Deputación de Pontevedra e hoxe, no Salón Nobre, reunímonos para darlles as gracias pola súa adicación a nosa provincia e a todas as persoas que habitan nela. Na Deputación sempre guardaremos un fermoso recordo dos vosos anos de servizo, mais tamén queremos que levedes un anaquiño da institución para os vosos fogares e que nunca vos esquezades da que tamén foi a vosa casa. E por iso, a presidenta da Deputación, Carmela Silva, fará vos entrega da insignia de ouro, un recoñecemento que simboliza o agradecemento a todo o voso esforzo. Comenzamos, pois, a entrega das insignias de ouro ás persoas xubiladas, as que chamaremos por data de xubilación e para que pedimos un fortísimo aplauso. José Manuel Outeda Martínez, de Conserxería, recolle a súa filla e os seus netos. Manuel Corrochano Santos, de Intervención. María Pilar Panero Fernández, de Contratación. María Teresa Pedrosa Fernández, de Recursos Humanos. E agora a presidenta vai a entregar unha insignia in memoriam a Aránzazu Mosquera López Leitón, de Príncipe Felipe. Recolle o seu marido, a súa nai e un dos seus fillos.
A familia de Ángeles González 12 de Deportes tamén vai a recoller unha insignia in memoriam ao seu marido e a súa nai. Continuamos a entrega con Lourdes Parada García, do Museo Provincial. María Jesús Abal Sabarís, de Patrimonio Documental. Enrique Marcelino Vázquez Nores, de Infraestructuras e Vías Provinciais. Luis González Almuña Torres, de Tesourería. Filomena Juncal Blanco, do Centro Príncipe Felipe. Manuel Cernadas Román, de Comunicación Institucional. Blanca Rodríguez Fernández, de Igualdade. Concepción Martínez Costal, do Centro Príncipe Felipe.
E rematamos esta entrega con Xoán Couceiro Tenreiro, de Medio Ambiente. Sí. E agora escoitamos a presidenta da Deputación, Carmela Silva. Bueno, bo día a todas e a todos. Cada ano, cando as traballadoras e traballadores da Deputación de Pontevedra se xubilan, as homenaxeamos, lles damos as grazas polo traballo realizado, algunhas e algúns deles con 45 anos traballando aquí, que é máis de media vida. E, polo tanto, aquí queda todo o que fixeron, queda o seu legado, queda un traballo inmenso realizado, pero o máis importante é que queda un afecto indeleble. Ninguén nesta administración os va a olvidar, porque o importante son as relacións que se establecen, e despois de tantos anos vivindo aquí, pois todas e todos os queremos moito, moito. E eu creo que iso é o máis importante na vida, os afectos. Imos a botarvos de menos, porque xa de luns a venres cada día non vos veremos entrar, sair pola porta, estar nos vosos espacios de traballo, pero sí que estaredes aquí de alguna forma, e vos pedimos ademais que veñades de vez en cando a visitarnos para que saibamos de todas e de todos vos, e polo tanto non se perda esta relación humana construída dende tanto tempo traballando aquí. Eu sempre presumo moito, todo o goberno da Deputación o fai, de que nós temos a sorte de ter as melloras e os mellores traballadores de calqueira administración pública. E é así, de verdade. Estamos inmensamente agradecidas polo traballo que desenvolvemos. E hoxe, pois, é un día de recoñecer, de agradecer, e tamén é un día de ter unha profunda tristeza por a pérdida de Aránzazu e de Ángeles. As súas familias, quero decirlles particularmente que nesta casa as recordaremos sempre, que sempre estarán aquí, Aránzuza e Ángeles, Ángeles e Aránzazu, e que a veces a vida é dura, non? E nos fai que teñamos que pasar moi malos tragos, non? Perder a alguén é algo durísimo, pero creo que temos que quedarnos cos maravillosos recordos de todo o que vivíchedes con elas, de todo o que aportaron á vosa vida, do grandes que eran, boas traballadoras, boas personas. Todas e todos somos persoas únicas, e elas eran dúas mulleres únicas. Así que, neste momento de novo, volto a pedir un aplauso cheo de amor para Aránzazu e para Ángeles.
Aquí tedes vos a casa tamén para o que precisedes e que irades para todo o que faga falta. Tedes centos de amigas e de amigos, tamén queremos que os saibades. Hoxe recolleron a súa homenaxe simbólica José Manuel Outeda, Manuel Corrochano, María Pilar Panero, María Teresa Pedrosa, Lourdes Parada, María Jesús Abal, Enrique Marcelino, Luis González, Filomena Juncal, Manuel Cernadas, Blanca Rodríguez, Concepción Martínez, Xoán Couceiro, e non poderon asistir, pero eu os quero nomear: Bernardo Rodríguez, José Ramón Piñeiro, José Luis Tejo, Lourdes Martínez, Berta María Gloria Peláez, José Manuel Castaño, María del Carmen Rey e Vítor Lino Baltasar. Todas todos eles son xente que construíu provincia. Non hai nada máis grande que ser servidora e servidores públicos. E, dende logo, nesta casa hai grandes servidoras e servidores públicos, e as persoas que hoxe se xubilan o foron e o serán xa para sempre, porque cando alguén pasa por unha administración, esa administración forma xa parte dela tamén, porque é a propia historia de cada unha das persoas. Así que, grazas, miles de grazas polo traballo, e como nos decíamos, non é suficiente con entregar a insignia, con agradecerlles de todo corazón o traballo. Entón decidimos, bueno, pois agora imos a innovar, e ademais de entregarlles eses recoñecementos, imos a facer festa rachada que comeza agora, despois de esta entrega de a insignia como a homenaxe a estas grandes mulleres, a estes grandes homes, funcionarias e funcionarios da Deputación de Pontevedra, a mellor deputación do mundo mundial. Moitas grazas. E agora imos sacar unha foto, imos sacar unha foto de familia para que quede como recordo deste día.
E como ben sabedes, hoxe é tamén un día de celebración. Estamos ás portas do Nadal, unha época na que as e os traballadores da Deputación se volveron a mergullar por completo. Así nas oficinas e corredores dos distintos edificios exhibiron toda a súa creatividade un ano máis ao participar nos concursos do certame Ti acendes o Nadal, que xa son unha tradición. Hoxe coñeceremos o nome dos servizos gañadores. Agora, para ir abrindo boca, antes de coñecer aos servizos gañadores deste certame, vamos a ver un vídeo da decoración de Nadal deste ano. Dende a primeira convocatoria, en 2019, a entrega das e dos traballadores con estes concursos foi máxima. Imos proxectar agora un vídeo resumo da edición anterior deste concurso. When we finally kiss goodnight, our hair going out in the sun. Ojalá pudiésemos meter el espíritu de Navidad en botes y abrir uno cada mes del año. On the way home I'll be warm. On a fire stone die. Bon Nadal. Pensamos como protóns. As long as you love me so. Let it snow, let it snow, let it snow. Despedimos este ano 2021 cheo de dificultades, incertezas, incógnitas e moitos cambios na nosa forma de vida, tal como entendíamos, onde moitas veces o cotián se converteu nun case imposible, e non por iso debemos claudicar e perder o noso ánimo, as nosas ilusións, obxectivos e retos, porque a vida é unha viaxe que non debemos estragar por cousas que pasaron e non podemos cambiar. Miremos cara adiante, con positividade e optimismo, e seguimos contaxiarnos, que sexa de ledicia, esperanza e amor. O equipo de intervención deséxavos un bo Nadal e un próspero aninovo 2022. Celebremos o Nadal, celebremos a vida. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bell ring. Snowing and blowing, a buzz is so fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing and Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time. O xurado decidiu conceder o primeiro premio de decoración de Nadal ao Centro Agarimo de Príncipe Felipe. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing and Jingle Bell Square. Eu sempre presumo de que teño o privilexio de ser a presidenta de unha deputación que ten ao mellor funcionariado non de toda Galicia, non de todo o Estado, sino de todo o planeta. E o digo eu que son a presidenta.
Bo Nadal e sede moi felices. Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. Pois isto é o que ocurriu o ano pasado e todos os servizos gañadores nesa convocatoria xa disfrutaron dos seus premios. Este ano, o xurado dos concursos de Nadal volveu a ter unha difícil tarefa para seleccionar aos servizos gañadores. A originalidade e o talento inundaron cada recuncho da Deputación con propostas moi diversas que, como cada ano, abogaron pola sostibilidade. Coñeceremos en breve o fallo do xurado, que este ano estivo formado por María del Carmen Crespo, do Servizo de Riscos Laborais, Rocío Abeleira, de Príncipe Felipe, Dionisio Calvarro, do Servicio de Sardinería, Alberto Gómez, do Servicio Doral e Luis Ferjó, de Secretaría Xeral. Un forte aplauso para o noso xurado. O premio consistirá nunha ruta guiada polos castelos e pazos da provincia con cata de produtos locais, da que os distintos servizos poderán gozar durante o vindeiro ano, durante o 2023. Será unha oportunidade estupenda tamén para vivir unha experiencia única en Pontevedra, provincia. O listón está, como dicíamos, moi alto este ano e como proba imos ver un vídeo resumo da creatividade coa que traballaron este ano os distintos servizos. Neste novo ano 2023, o Servicio de Arquitectura desexaría ser tan detallistas como intervención, amables como mobilidade, puntuais como recursos humanos, influencers como igualdade, exhaustivos como contratación, arriscados como prevención de risco, cuadriculados como secretaría, inesquecibles como vicepresidencia, servidores como novas tecnologías e persistentes como cooperación. Neste servizo non damos puntadas en fío. Tecemos soños, bordamos historias e traballamos por un 2023 no que todo sexa coser e cantar. Bo Nadal e tela de cousas boas para todos e todas. Que los árboles no te impidan ver el bosque. Feliz Navidad.
Cada corazón de ese precioso árbol guarda dentro de sí el más hermoso tesoro que se pueda alcanzar aquí en la tierra, la bellísima luz del cielo en la mirada y el inmenso manantial de ternura que nace de las almas más nobles, las almas de los niños. Iniciamos xa a entrega de galardóns e comezamos polo concurso dos mellores desexos de Nadal que este ano chega a súa terceira edición. Escoitamos agora o audio do desexo que foi merecedor do terceiro premio. Deixamos atrás un ano moi duro, mas tamén un bo arquivo de momentos felices onde voltamos a confiar. Confiamos novamente nas apertas, nos encontros e nas complicidades. Confiamos, en definitiva, nas persoas, en todo aquilo que construímos xuntas e xuntos dende a xenerosidade e ben común. E a cultura foi escenario cómplice e facilitadora para volver a ser partícipes da revolución máis poderosa do mundo, a revolución dos afectos. Voltemos a confiar e brindemos porque 2023 sexa o ano no que recuperemos todas as apertas que perdemos polo camiño. Este texto foi creado polo persoal dun servizo cusas oficinas están situadas máis ou menos en riba de nós. É o Servizo de Cultura. Fai entrega do premio a presidenta da Deputación ao persoal do Servizo de Cultura. E o xurado decidiu que o segundo premio no apartado de mellores mensaxes do Nadal sexa para o servizo que creou a seguinte mensaxe. Alba de gloria para a provincia, con permiso de Castelao. Miñas donas e meus señores,
Se no abrante deste día puderamos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas as direccións, asistiríamos á maravilla dunha mañá única. Dende o Pazo Provincial no corazón da Boa Vila, en irmandade co administrativo e que se ergue á sombra dunha magnolia centenaria, até a máxica altitude do Castelo de Sobroso, no que se divisa o Pai Miño e Dona Urraca, agarda ser liberada. Dende o Castelo de Soutomaior, no Val do Verdugo e o Itabén, que reflicte as miradas de Pedro Madruga e María Viñals, ou dende a sede de Vigo no Casco Vello, no que aínda vemos a Rosalía de Castro saindo da imprenta de Juan Compañel con cantares galegos na man, até a finca Moriscade, onde a natureza do Deza transformase en vida e coñecemento, e Areeiro, berce dun patrimonio vegetal único liderado pola raíña Camelia. Se no abrante deste día poderamos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas direccións, sobrevoaríamos o Palacete das Mendoza, o Museo, o Arquivo Provincial e a Escola de Cantería que ten espallado a arte en pedra por todo o mundo, até o centro Príncipe Felipe, a Escola de Enfermería ou o Parque de Maquinaria. É unha muñeira de campás vai rolando por toda a provincia, de vale en vale, de coto en coto, soando nas oficinas do Oral. Nestes lugares xurde unha alborada de gloria e todas as campás xubilosas repican polas mulleres e homes da Deputación de Pontevedra que traballan arreo pola provincia por un 2023 cheo de saúde, empatía e amizade. O segundo premio na categoría dos mellores de Xexo recae nun servizo que está moi preto de nós. De feito, está aquí ao lado. Os gañadores son o Servizo de Presidencia. Escoitamos agora o audio do desexo gañador do concurso de mellores desexos do Nadal da Deputación de Pontevedra. Co informe favorable da Secretaría, CSV Nadal al cuadrado, e a dilixencia de fiscalización da intervención, CSV Amores Reñidos son os máis queridos, o Servizo de Cooperación CSV Facemos Realidade os Teus Soños eleva á Presidencia unha proposta de contratación de desexos para que este Nadal todo persoal e nómina practique o deporte de facer o soño realidade, a fin de sermos capaces de remover o compós das ilusións culturais e sociais coas que abonar un medio natural máis sostible no que sementar un viveiro cheo de inclusións onde medren príncipes e princesas que desde a sólida arquitectura dos pazos, castelos, escolas e museos da Deputación falen a linguaxe oral da solidariedade e contribúan a deseñar infraestructuras, proxectos e novos camiños de cooperación que atravesen as rías baixas eludindo riscos entre imaxes de camelias, verdes prados e areosas praias, espallando por medios electrónicos mensaxes de paz, saúde e amor que quedarán rexistradas no boletín e postas a bo recaudo nos arquivos provinciais para que os vixiantes poidan comprobar o seu cumprimento durante o vindeiro exercicio orzamentario.
Primeiro premio de mensaxes, servizo gañador, cooperación. Como xa sabedes, o xerme deste certame foi o concurso de decoración de Nadal o que ao ano pasado se engadiu o dos maiores desexos, cuxos premios acabamos de dar. Pero as propostas do persoal da Deputación son cada vez máis variadas, ocorrentes e orixinais, o que fixo que se decidira crear unha nova categoría. Sí, temos unha nova categoría no concurso de Nadal que premia as mellores propostas escénicas. Nesta nova categoría, as traballadoras e traballadores puxeron moito empeño con propostas que deixaron abrallado ao xurado. Imos xa a dar o terceiro premio a mellor proposta escénica nesta categoría que vai para o Servizo de Comunicación. Sing and behold, God's born is the King. So come and adore. High or low, close or far, this is love, Christmas in our hearts. We follow the road and we follow it home. We carry each other wherever we go. And through all the years we are still standing here, following the light of the star. Seguimos coa entrega e deciros que o baile foi o fío conductor da proposta que foi merecedora do segundo premio e que recae no Servizo de Intervención. Come on, ye faithful, sing and behold, God's born is the King, so come and adore. High or low, close or far, this is love, Christmas in our hearts.
voice, or joyful, triumphant, come join in the song. High or low, close or far, we got love and Christmas in our hearts. Non cabe dúbida de que a imaginación encheu de bons momentos, risa e alegría os distintos servizos. E entre as distintas propostas escénicas, o xurado decidiu otorgar o primeiro premio ao servizo de arquitectura. Papá Noel vai dirixirnos unhas palabras. Ai, presidenta, sinto moito. Teño cansadiño, temblan as perniñas. Estes renos viñeron tan apurados que veño mareado. Asfixiado, non podo máis, non teño palabras que dicir, teño que descansar esta noite para poder mañana repartir regalos en todas as casas. Simplemente vos quero dicir que sodes unha gran familia, parabéns aos xubilados e feliz Nadal a todos. ¡Ho, ho, ho! Tan doce coa entrega dos terceiros premios de decoración de Nadal. Só fai falta dar un pequeno paseo polos servizos da Deputación para ver que o Nadal está presente en todos os recunchos. Paquetes de agasallos, árbores ou chimeneas son algunhas das propostas que máis se ven polas oficinas e corredores e que acompañan a casiña de Nadal que loce a entrada do Pazo. Entre todas as propostas, o xurado decidiu
otorgar o terceiro premio de decoración de Nadal ao Servizo de Medio Ambiente. Outro dos servizos que se empregaron a fondo en decorar as instalacións provinciais e que por iso se mereceu gañar o segundo premio foi Recursos Humanos e Formación. Agora sí, o premio que todas e todos estamos desexando coñecer. Tras unha complicada deliberación, o xurado decidiu que este ano o primeiro premio de decoración de Nadal sexa para o Príncipe Felipe. Recognize
E imos rematar xa este acto coas palabras da presidenta da Deputación, Carmela Silva. Bueno, Israel, tes que vir a acompañarme. Como cada ano, un rapaz do Príncipe Felipe acompáñame para pechar este acto maravilloso onde todas e todos desfrutamos de ser unha familia, de ser unha equipa, de traballar para mellorar a vida de todos os concellos da provincia, da xente que nela vive, para crear espacios de convivencia fora de as xuntas de goberno, dos plenos, das RCs, das nóminas, de ese traballo que hai que facer para que todo salga adiante. E claro, que mellor que nos acompañe a xente, as nenas, os nenos que viven no Príncipe Felipe, que ten que ser a niña dos nosos ollos. Temos que coidalos máis que nada, máis que a ninguén. Grazas a todos os servizos que participaron para crear este ambientazo que dá gusto recorrer todos os servicios, vendo esa decoración, o traballo, o baile, que para o ano que ven eu vou a bailar con intervención. Que o saiban, E incluso é probable que baile o vicepresidente Mosquera. Eso sí, marcará un 4x4 porque él é matemático e todo vai a ser que ter que ser, vamos, ata a milésima. Grazas a todas as funcionarias, funcionarios que fixeron posible que hoxe poidamos rematar celebrando todo isto. Os xurados, xa sabedes que, claro, son os xurados. E os xurados, pois, bueno, tivo que elegir entre unha enorme calidade. Moitas grazas ao xurado que é quen peor o pasa nestes concursos de Nadal. Grazas, grazas. Parabéns a todas os servicios que recibiron premios. Realmente hai un nivelazo de creatividade, de talento, de compromiso. Pero nesta administración tamén temos algúns grinch. Tamén que non os vou a nomear, porque lles vou a dar a oportunidade de que para o ano 23 decoren tamén os seus servicios. Incluso hai algúns grinch máis grinch cos grinch que non participaron nunca, porque hai algúns que participan unhas veces, outras non. Así que o meu desexo, o que llevou a pedir eu ao Papá Noel da Deputación de Pontevedra é que para o ano que ven participen todos os servizos, todos. Estou segura que vai a ser así. E non porque o pida a presidenta da Deputación, que é unha máis, senón porque senón Papá Noel non lles vai a deixar nada, de nada, de nada. Que o saiban, que o saiban. E como xa estamos desexando brindar, tomar algo, falar, estar compartindo un rato xuntos fora do espectáculo que montamos aquí cada ano, eu antes, pois, quero que peche este acto Israel, que é a mellor forma de desexarvos unhas festas moi, moi felices e un ano 2023 onde todos os soños se podan cumprir. Miles, miles de grazas.